Mañá ben resta esta está de festa e operarios do Concello rematan os últimos traballos para ter todo a punto. Esta tarde atopámolos montando unha pequena carpa onde nunca mellor dito estará o prato forte da festa. Celebrase a segunda festa dos papeiros e este ano, como xa anunciamos hai uns días, conta cunha novidade. Ademais de música, os que se cheguen ata a Praza de Reazón podrán disfrutar dunha suculenta comida, o porco o espeto. Prepararán este manxar cociñeiros chegados do país veciño que deleitarán os asistentes cun típico prato portugués. Despois da cea, os festeiros poderán bailar o ritmo das orquestras H.E. HM Metrópolis ata altas horas da noite. A festa dará comezo a partir das nove e media. Así que xa saben, achéguense a taboa deste benres para comer e bailar.